E sabes o que está ás portas de suceder tamén? O Día de Defuntos. Home, sí. O Faltan vindeiro pouquiños días, xa. sábado, día 1, Día de Defuntos. Unha data moi sinalada para moitas familias galegas, pero tamén para moitos negocios. Falamos de floristerías, de tendas de venda de candís, de empresas de limpeza que se dedican a limpar as tumbas. Moitos son os cartiños, María, que se van mover estes días. Home, desde logo que si falamos dunha das semanas claves, verdade, para moitos sectores, pero, claro, tamén temos que mirar para o noso peto, porque, Yaiza, canto nos vai custar a nós como consumidores botar manda algún dos seus servizos ou deses produtos? Temos que rascar o peto ou non? Pois hoxe trae boas novas, e é que os prezos mantéñense bastante con respecto ao ano pasado. Aínda así, imos botar as contas. Mirade por aquí. Unha cousa que se está facendo moito estas semanas é que as familias están indo aos cemiterios pois para limpar as pedras, sacar as flores antigas e tamén rozar, non? Por ali por onde están os nichos. Pero hai tamén quen contrata este servizo. Se o deixamos en mans dun profesional, este servizo cóstanos entre uns 15 e uns 20 euros a hora. Despois, outro habitual destas datas, pois unhas floriñas para os nosos defuntos e o gasto medio é entre 40 e 50 euros. En estas datas os cemiterios tamén se enchen de candeas. Aquí temos dúas opcións, as máis tradicionais, estes clásicos cirios vermellos de toda a vida. Este anda por 2,50 a unidade, pero se xa nos imos os eléctricos, os que furrulan durante todo o ano, están aí accesos durante todo o ano, a cousa saenos a 6 euriños a unidade. Eléctricos. Pois non están mal. Home, eléctricos ahora hai que modernizarse, Adrián, porque se duran máis... Acabo de quedar pampo. Bueno, a verdade é que bastante ben de prezo, boas noticias, pero eu non traio tantas boas, porque se saídes á rúa, se saístes durante o día de hoxe á rúa, pois tampouco foi sorpresa para vos, verdade? Xa o notaríades. Está chovendo, volveu a chuvia e faino, e de que maneira? Pero atención, porque nos vai acompañar, como estades vendo, do que queda de semana. Parece ser que o peor día vai ser o xoves cando acumulemos máis litros por metro cadrado. De feito, atención, porque durante estes vindeiros 3 días, tanto no litoral de Pontevedra como nese suroeste da provincia da Coruña, hai aviso amarelo por estas fortes precipitacións de ata 40 litros por metro cadrado. Desde logo, un mal tempo que dificulta, por exemplo, pois as tarefas de cara ao día dos defuntos. Por exemplo, tarefas de acondicionar, de limpeza de todos os cemiterios, porque claro, están ao aire libre. Aínda así, ollo, hoxe houbo moitos que se achegaron ata ali para adecuar os panteóns dos seus familiares, porque chova ou non queda de outra, hai que facer. Moi boas, Perdiz, da funeraria San Marcos, daqui de Pontevedra. Faltan poucos días para o Día de Defuntos e xa están os preparativos, non? Sí, xa estamos na reta final, digamos. Lóxicamente, a xente nos exixe pois, terñe os panteóns preparados, os nichos, se non hai lápidas, telas colocadas po mismo día, e depois a limpieza, como estamos vendo, e sobre todo tamén os arreglos florales que pois, é o cariño que lle queremos ofrecer aos nosos seres queridos. O servizo de limpieza depende o tamaño do panteón, depende se é un nicho, iso xa vai en tempos cuantificados, de 15 a 20 euros. E despois os arreglos florales, pode estar entre os 15 euros hasta que a familia pois queira. E con canta anterioridade contratan os vosos servizos? Algúns en agosto, xa dicen, mira que, en difuntos queremos ter o panteón preparadiño, queremos ter todo adecuado xa po día. Francisco, sepultureiro daqui do cemiterio de Pontevedra, notase xa que estamos preto dese Día de Defuntos? Sí, cando ven santos normalmente sentimos a necesidade emocional de vir cuidar dos nosos, de virnos acordar deles, de virlle prestar ese respeto para que despois pasen o inverno polo menos descansados e limpos. Entonces ven e a xente depois marcha mellor do que veu, porque prestoulle ese servicio, ese respeto àqueles que lles diron a vida, àqueles que nos diron a vida, que repousan aquí. Hola, moi boas, vemos que estades aquí limpando os panteóns con canta antelación, vides aquí a limpalos e demais. Como vai a chover, vimos antes, senón vendríamos os xoves, non? Ou así. Se vivía máis antes cando éramos máis pequenos, e agora o vivo ves a rezar un pouco aquí, pero como cando era pequena non, desde logo.
Seguimos falando do Día de Defuntos porque se hai un sector que está a tope que non dá feito estes días ese é o sector das floristerías. De feito, moitas delas xa pecharon as súas axendas de reservas a semana pasada. Mesmo hai clientes que deixan as súas flores reservadas para este día dende o Nadal do ano pasado. Pero aínda así, o máis forte, segundo nos contan as propias floristerías, comeza a finais do mes de setembro. E nós quixemos visitar unha delas para coñecer de primeira man os traballos frenéticos que están a vivir estes días. Juan, cantos anos levades vos aquí co negocio? En este local levamos 3. Antes xa vos dedicabades a isto? Claro, levamos máis de 40 anos. As tendencias cambiaron algo pensando no Día de Todos os Santos? Foron cambiando. Hoxe día vendese máis rosas que nunca, máis orquídea que nunca, máis gerberas que nunca, e sigue se mantén a tradición do crisantemo. Son 3 días en los que hoy dormiremos 1 horita o 2 y ya mañana y hasta el día 1 nada. Se trabaja mejor de noche realmente porque tienes la puerta cerrada realmente. Durante el día te va entrando gente y tal, pero adelantas mucho más por la noche. Todos estes son libros dos encargos. Sí, esto, este y algún... Outra chamada. Contesta e outra chamada. Non atenden máis. No, es que desde hoy ya no cogemos encargos porque estamos desbordados. Esto es el 31 por la mañana. Isto é en mediodía. Sí. Estás dicindo que todo este libro corresponde a mediodía de encargos. Mediodía. Hai moito traballo aquí, Cantos clientes podedes ter en total? En 3 días sobre 1.600 e pico. Máis dun 80 e pico por cen, 85%, son clientes de todos os anos. A última hora, pois, vai un porcentaxe pequeno, digamos, a ver, entendes? Que é o máis especial que podemos ter este ano? Bueno, pues podemos tener desde este tipo de rosa negra. Tenemos piñas, que esto cada vez se usa más. Ostras, son piñas de verdade. Sí, es algo muy, son piñas pequeñitas, es algo muy exclusivo esto, que estoy muy poquito por ahí. Luego tenemos mini cymbidium, estos son orquídeas chiquititas. Bueno, y luego tenemos dendrobio, que es otra variedad de orquídea también, lo tenemos en todos los colores. Nosotros siempre compramos pues más que el año pasado, esperando que siempre vaya a venir gente nueva. E o mellor de repente a xente quere outras cores porque de repente é a moda ou tal, é dicir, nunca sabedes o que vai ter saída ou non, Bueno, ahí está la confianza de la gente que mucha gente nos pide los centros fiándose totalmente de nosotros. Fillo e pai, onde se pasa peor? O Día de Todos os Santos ou pro Día da Nai? Yo lo paso peor por el Día de los Santos. Moito máis traballo. En Todos os Santos ou nas bodas? En Todos los Santos. Sí. Ou algunha noiva que ilustre aquí, que vos pediu cousas. Iso podese contar? Hai quendas aquí espectaculares, desde Ana Peleteiro hasta briña de algún da Casa Real. E xente famosa pide cousas moi especiais? Sí, cada vez más. Porque con lo de las redes, la gente quiere lo que ve en las redes. Non chamen máis, porque xa están desbordados. Imos quedar traballarnos con vos. Veña, que hai que sacar o traballo, hai que sacar o chollo. Floristas desbordados e, por suposto, quen tamén está traballando arreo estes días para chegar ao sábado co traballo feito son as cererías. De feito, tanto é así que, mirade, están triplicando a produción con respecto a outras épocas do ano. Por exemplo, setembro, que é a época na que se rematan todas as romerías. O triple, non é pouca cousa. Dice rápido. Carai. É que sería do Día de Defuntos sen candeas. E iso, imagino, que se nota nas vendas, Yaiza. Vai, se nota, hai que poñer a maquinaria a punto porque, como dicía María, as cererías desta época do ano triplican o seu traballo con respecto, por exemplo, a setembro, que xa rematan as romarías e igual non se consome tanta vela. Os máis tradicionais, como dicíamos antes, tiran por ese clásico cirio vermello, iso sí, con tapa, que resiste mellor as inclemencias meteorolóxicas, pero tamén hai máis xente que cada vez se anima máis a isto dos cirios eléctricos e que aguantan accesos os 365 días do ano. E precisamente hoxe Fátima foi a unha cerería de Santiago e ali comentáronlle que xa notan ben que a xente se anima máis, xa son máis os compradores que compran eléctricos que as tradicionais e contan con vender este ano unhas 10.000 eléctricas. Faltan 4 días para que cheguen defuntos e as cererías galegas como esta na que nos atopamos traballan a contrarreloxo para satisfacer a alta demanda que hai nestes días que mesmo se chega a triplicar. E así ou non é así? Moi boas, José Manuel. Sí, a verdade é que sí. A verdade é que en difuntos nos triplicamos moitísimo a nosa produción. Pasamos de uns meses máis tranquilos a estar xa casi nestes días en non saber para onde ir. É que non damos casi feito ahora mismo. Canto se pode producir diariamente? Pois aproximadamente, según o modelo de velas, producimos entre 10.000 e 20.000 por día.
procuramos en finales de septiembre empezar xa a campaña de difuntos e ahora nesta semana intentamos repoñer, pero hai cosas que xa nos vai ser imposible fabricar. E como facedes? Tedes que contratar máis xente, traballades máis horas, como se fai para satisfacer tanta demanda? Simplemente coordinarse ben. É dicir, cando acabamos a época das romerías, xa empezamos a coordinar difuntos. E empezamos xa con os modelos máis básicos, máis estándar, e a acumular. É dicir, non paras de acumular material, acumular produtos, acumular de todo, para ter xa nas primeiras semanas de outubro, mediados, encauzada a campaña de difuntos. José Manuel, falamos de que vos xa ides chequeando con anterioridade cales van a ser, digamos, os hábitos de consumo desa tempada. Como variaron nos últimos tempos? A verdade é que empezamos a ver que antes as velas non levaban tapa, evolucionamos a unhas velas ahora mismo de tapa, que estos son as de toda a vida, usan tapa porque, claro, estas velas de difuntos son todas para poñer fora e, claro, dependemos moito das inclemencias do tempo, ahora mismo pode chover, pensamos, entonces as velas poñense fora, entonces necesitamos a tapa para que se nos apague. Desde fai uns anos para cá empezamos a notar a tendencia das velas de pila. E veíamos... Unha luceciña aí dentro? Sí, entonces as primeiras velas eran de pilas recargables, pero é que ahora nós, desde fai casi 3 anos para aquí, estamos fabricando unhas velas que duran 365 días. É dicir, que me digas, sí. Ten mantemento, deixala ali o día de defuntos e quedas todo ano que ven. Deixan ali o día de difuntos, está funcionando intermitentemente hasta 365 días. Entonces, de fai 3 anos para cá, vemos que a tendencia cada vez da xente é utilizar velas de pila. E aparte que non é unha vela cara, para o que é? Eso te decir, vamos a empezar a falar de prezos, porque temos o cirio convencional con tapa, desde que prezos aproximadamente en tenda? O cirio normal con tapa pode rondar os 2 euros, 2,50 €. É dicir, depende do tamaño, e máis ou menos a forma, se é un farol ou hexagonal ou un tipo de farol determinado. E despois pasamos a unha vela destas de pila que anda entre os 5 e 6 euros. Entonces, por compensación, a nós non nos gusta que desaparezca a luz. É dicir, unha llama, pois sempre vai ser unha llama. Pero as tendencias das modas vemos que cada vez é a ir a cousas de pilas. Cousas máis cómodas. Exactamente, cousas moito máis cómodas, e volvémonos por generación, cada vez os novos volvense máis cómodos, e notamos eso, que queren unha vela de pila que lle funcione pois 15 días, un mes funcionando. Ahora mismo podemos rondar entre 5.000 e 8.000 velas de pilas automáticas xa por este mes.